Lanzamos unha nova convocatoria do Plan de Emisións Comerciais. O programa inclúe dúas liñas, unha delas para pequenas e medianas compañías e outra dirixida a grandes empresas. O obxectivo para este ano é que poidamos poñer en marcha ao redor de 500 accións de promoción exterior neste ano da man, insistimos, das pequenas e medianas empresas galegas. E prevese que esas accións poidan ter lugar en ata 30 mercados prioritarios de acción comercial, entre os cales poderíamos citar a China, a India, a Reino Unido, a Alemanha, a Marrocos, Brasil, Emiratos Árabes Unidos, México ou Estados Unidos, entre outros, así como diferentes destinos marcados como prioritarios por algunhas das nosas empresas. O Plan de Emisións Comerciais forma parte da Estrategia de Internacionalización do Goberno galego. Estas actuacións, que engloba o Plan de Emisións Comerciais, están dirixidas, por unha parte, a aumentar a base de empresas exportadoras, a fomentar e a consolidar a presencia de empresas galegas en mercados internacionais, a favorecer tamén a diversificación de destinos, tanto no que ten que ver cos sectores de actividade como no xeográfico das exportacións, e a difundir a cultura de internacionalización como ferramenta precisamente de fomento da competitividade empresarial. As cámaras de comercio son as nosas entidades colaboradoras na posta en marcha do Plan de Emisións Comerciais, un programa ao que dende 2014 destinamos máis de 12 millóns de euros e impulsamos accións en 70 países.